1:11 continuamos en Más de Uno Ourense, en Onda Cero, saudando agora o voceiro socialista na Deputación e secretario provincial desta organización, Álvaro Vila. Álvaro, bos días, boas tardes. Hola, bo día, Paco. Bueno, para comezar, unha das novas da xornada, a condena a 2 anos de cárcere para o alcalde de Verín, Gerardo Seoane, por un delito contra o patrimonio. O Partido Popular acaba de emitir un comunicado pedindo ao Partido Socialista que renuncie á alcaldía. Que valoración fan? Sí, bueno, ante nada, creo que debemos resaltar a sentencia, digamos, neste caso absolutoria, do delito de prevaricación, cuando era un delito totalmente inexistente, como se reconoce na propia sentencia absolutoria, e que contaba, ademais, cunha petición de pena de fiscalía desproporcionada, como se pudo comprobar. Por outra parte, sobre respecto á condena por infracción contra a ordenación do territorio, que se atribuye, digamos, ao alcalde, a Gerardo, bueno, pois o alcalde entende, así tamén entendemos nós, que só se poden cometer, digamos, un delito contra a ordenación do territorio cando as actuacións das que forma parte este expediente non son legalizables. En este caso, non só non son legalizables, sino que xa están, a día de hoxe, legalizadas por conta de patrimonio e ten autorización de patrimonio. Por tanto, oye, nós, tanto o alcalde como o partido, entendemos e acatamos e manifestamos o noso respeto absolutamente por a justicia, por as decisións judiciales, pero tamén defendemos, ou neste caso, o dereito que ten o alcalde a defenderse, como así se anunciou que vai a recurrir, digamos, ante os órganos pertinentes. Bueno, en pleno debate sobre o xenocidio en Gaza, hai partidos que non queren recoñecer explícitamente o que está ocorrendo ali, concretamente a palabra xenocidio. Queren vostedes que o presidente da Deputación se ratifique, tal e como ratifica o noso día por unanimidade o pleno da Deputación. Que agardan desa proposta? Bueno, simplemente chamar as cousas polo seu nombre. É dicir, ayer todavía vimos un pouco o esperpento, digamos, no Parlamento de Galicia, donde o Partido Popular se negou a ter un minuto de silencio porque non queren reconocer, digamos, a palabra xenocidio. As cousas creo que temos que chamar polo seu nombre, e creo que hoxe en día, despois da resolución da ONU e dos órganos totalmente de inmensa maioría dos países que reconoceron o Estado de Palestina e reconocen, digamos, que o que está pasando en Gaza é un xenocidio, pois creo que se no seu momento, no pleno da Diputación, así o manifestamos, pois hai que ratificarlo neste momento todavía máis, despois de todo o que está sucedendo nestes días. Por que creen vostedes que o Partido Popular mantén tanta tibieza sobre este asunto que, ademais, na Comunidade de Madrid implica un posicionamento, alineamento absoluto con posiciones israelíes? Sí, o Partido Popular históricamente sempre lle costa estar no lado bo da historia. En este caso é unha vez máis. É dicir, é un clamor popular, un clamor da sociedade non só española, sino da sociedade europea, e neste momento sabemos a nivel mundial como está pasando na ONU neste momento, e lle costa reconocer e lle costa mover, digamos, as súas posicións iniciais. En este caso intenta manterse nunha línea ambigua con respecto ao que está pasando entre Israel no xenocidio, repitamos, xenocidio que está facendo contra o pobo palestino. E lle costa, bueno, e así o manifesta unha e outra vez. Si é verdad que unha parte do Partido Popular parece que quere mudar esa posición, pero está claro que quen marca a posición neste momento do Partido Popular a alcaldesa de Madrid, a presidenta da Comunidade Autónoma de Madrid, e así lle siguen o xuego e así lle siguen, digamos, torpedeando os acordos que pode haber tanto no Parlamento galego como no Parlamento nacional. En este caso, bueno, o que pedimos é a ratificación por parte do presidente da Diputación do acordo que no seu momento chegamos todos os grupos políticos. Tamén queren saber vostedes se os últimos lumes ocasionaron algún estrago que afecte a estación de montaña de Cabeza de Manzaneda. Sí, vamos a ver, realmente os daños son evidentes, pero queremos cuantificar e queremos saber en que estado se encontra. Recordemos que no seu momento a petición do Partido Socialista se había pedido a creación dunha mesa, como así se levou a cabo, entre os grupos políticos, os portavoces dos grupos políticos e máis os alcaldes tanto de Tribes como de Manzaneda para a xestión posterior da propia estación de montaña que sea viable económicamente e sostible. Entón, agora temos que facer un diagnóstico sobre en que estado se encontran as instalacións de Manzaneda e ver hasta onde se pode, digamos, manteñer a actividade invernal
para este ano, para este vindeiro ano. Recordemos que quen ten as competencias, quen ten, digamos, o escenariado, son Diputación e Xunta de Galicia, pero queremos ter un diagnóstico para saber en que parámetros nos vamos a mover este ano. Tiñan vostedes previstas unha moción sobre os lumes que finalmente retiraron este próximo pleno. Por qué? Sí, vamos a ver, tiñamos no último pleno, no pleno extraordinario, o Partido Socialista fixo unha petición da creación dunha mesa para diagnosticar, para facer unha evaluación da vaga de lumes deste mes de agosto. Entonces, nós registramos unha moción para desenvolver, digamos, un plan integral de coordinación de emerxencias na provincia de Ourense. O BNG tamén había metido unha moción tamén con respecto ao lumes, e o Partido Popular tamén. Entonces, en Xunta de Portavoces decidimos retirar os tres grupos políticos esas mocións, esperar o diagnóstico que teñamos nesta mesa creada para evaluar non só evaluar, digamos, o lume, sino tamén o antes, o durante e o despois da vaga de lumes. Entonces decidimos retirar cada un de nós a nosa moción e esperar as conclusións que salgan desa mesa. Pero si trasladarán unha pregunta sobre que papel debe xogar o Inorde tras os lumes. Cal debería ser para vostedes? Claro, o que nos preguntamos é que estuvo facendo o Inorde nesta tempada de lumes, porque claro, o Inorde ten unhas competencias moi claras sobre o territorio, sobre o rural de Ourense. Estuvo, pues, simplemente facendo o que fai sempre, é dicir, de postureo, de festas, de saraos, e non se, en un momento, tivo incapé no que estaba pasando en todo o rural, é dicir, no sector primario, ni no apoio ao sector primario. Entonces, pues queremos que se nos contente por escrito cual é a función de Inorde, cando recordemos que hai un acordo plenario donde o Partido Socialista solicitaba a disolución do Inorde, todavía a día de hoxe non se cumpliu, pero isto non demostra unha vez máis a ineficacia dunha institución a día de hoxe como é o Inorde. Por certo, como está actualmente aquelo da disolución e integración dos servicios do Inorde na Deputación? Bueno, como comentaba anteriormente, pues eso, nos habíamos solicitado, se aprobou por unanimidade, pero sí é verdad que o Partido Popular, neste caso o Grupo de Goberno, o presidente, non levou a cabo todavía a posta en marcha do mesmo. Inicialmente iba a haber o que nos pedíamos un informe sobre como actuar para facer esta disolución, esta integración, pero a día de hoxe todavía non recibimos ese informe. Tamén solicitarán á Deputación controis rigurosos das augas afectadas pola contaminación do encoro das Conchas. Por que e a que concellos afectaría? Sí, vamos a ver, a contaminación crónica do encoro das Conchas temos que recordar que constituye unha crisis medioambiental e sanitaria cun elevado impacto que afecta directamente aos concellos de Bande, Lobeira, Lobio, Xentrimo e Muiños, todos na comarca da Baixa Limia. Esta situación a vimos arrastrando do ano 2011 e a gravidade desta contaminación trasládase inevitablemente tamén aos sistemas de abastecemento de auga potable dos concellos da zona. E a Diputación de Ourense ten competencias específicas e responsabilidades directas no control da calidad das augas de abastecemento en 4 ou 5 concellos, excepto Muiños nos outros 4 concellos que habíamos comentado, e que están afectados por a contaminación. Entonces, esta problemática tamén se espalla máis alá dos concellos directamente bañados por o encoro, como pode ser tamén o Concello dos Blancos, donde a situación geográfica e a proximidade do encoro lle fai que teña riscos similares ao resto dos concellos. E tamén temos que recordar que o control das augas de abastecemento presenta importantes limitacións, tanto temporais como espaciais. E a Deputación de Ourense non pode mantenerse a marxen desta situación, que afecta directamente a estes 4 municipios sobre os que ten competencias. Entonces, o que pedimos é que realmente ejerza as súas competencias, intensifique as analíticas e garante, digamos, a potabilidade permanente das augas de abastecemento destes concellos. Así mesmo, piden á Deputación que esclareza os motivos da paralización do Museo de Antropoloxía de Castro Caldelas, que o doante Olegario Sotelo califica de secuestro. Bueno, sí, exactamente. Sí, é unha situación arrastrada de fai varios anos, que quedou aí nun limbo, cando había unhas promesas moi claras do antigo presidente da Diputación de Ourense, que se iba a acoller esa exposición, esa delegación. Entón, o que queremos saber cual é a folla de ruta que ten neste momento o actual presidente e o actual equipo de goberno sobre esta exposición, sobre este legado que fai esta persoa. Entonces,
pois, oye, consideramos que queremos ter esa clarificación cando é un legado sumamente importante para a provincia de Ourense. Por último, non lles chama a atención que sexa agora a Xunta de Galicia gobernada polo Partido Popular a que pide unha unidade militar de emerxencias con sede en Toén, cando no seu día a proposta socialista foi tomada como propia por Baltar, aprobada na Deputación e rexeitada por un goberno do popular Mariano Rajoy? Nos chama muchísima atención, é dicir, o outro día só fixamos de manifesto, é dicir, unha unidade militar de emerxencias que no seu día, cando se foi creada por o presidente Zapatero naquele momento, foi vilipendiada totalmente por o Partido Popular, cando sufriu multitud de críticas, e agora se nos faga, digamos, intención de reclamala para a provincia de Ourense, cando anteriormente, naquele momento, se había pedido por o Partido Socialista. Recordo perfectamente que naquele momento o portavoz da Diputación se pedida fora rexeitada totalmente por o goberno de Mariano Rajoy. Home, nunca tarde para rexeitar, para cambiar, digamos, neste caso, o plantexamento, pero si temos que recordar, en contra de titulares que veñen habitualmente estes últimos días, que a UME non está para apagar incendios simplemente, que está para apoiar nas emerxencias que hai nos territorios. Entonces, benvido sea a proposta, si é verdad que a fan unha proposta concreta no municipio de Toén, cando pode haber outros municipios ou outros territorios na provincia de Ourense que poden albergar totalmente esta unidade militar de emerxencias, sempre vou rectificar, neste caso o Partido Popular rectifica, pero estaría ben reconocer que a creación da unidade militar de emergencias foi un éxito no seu momento por o goberno do Partido Socialista. Álvaro Vila, vociro socialista na Deputación e secretario provincial dos socialistas ourensáns, grazas por atender en directo a chamada Onda Cero e ata unha nova ocasión. Moitas gracias a vos. Saludo. 1:23 minutos, continuamos máis de uno en Onda Cero.